fin de semana non pode ser. Un horror. É o que ten, a ver, comité de empresa, se non grande, vai todo xulgado, Está sempre sacando dereitos, sacando cosas, sacando historias. Pasa que si veo a tele, pero veo bastante na tele, macho. Si, a fixeste era no... Eu vino na radio, vino Fixo durante o tramo nos San Miguel. Sí, sí, carallo, non, si que non queda. Fixos. Coe non repolín, todo vai sempre. O que pasa que solense facer nun local o máis céntrico posible da ciudad, os desplazamentos e todo eso.
Sí.
Qué poco traga esto, macho.
Sí, sí.